que ten na orde do día 8 puntos. O primeiro punto, é a dación de contas da resolución da Alcaldía 1322/24 do 25 de 10 a 2024 a resolución 1497/2024 do 21 de novembro de 2024. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Perdón. Non sei se me podedes explicar ou se precisa que o solicite por escrito. Me chamaron a atención un inicio de procedimento de adquisición de inmobles para centro de día. Vale? E outra, unha sustitución do responsable do contrato para a reforma integral da Escola de Cacheiras, que eu pensei que estaba rematada xa. Pois mira, a primeira efectivamente un inicio de expediente do centro de día, da adquisición de centro de día. Público que eu iba a ter un centro de día aquí en Teo. Temos a proposta da Xunta de Galicia para a adquisición. E o segundo... Perdón. Eu entendo que sí, que seguín a prensa e que, por suposto, todos queremos centro de día e a Xunta propuxo e demais, pero a miña pregunta iba respecto a si temos previsto xa algún inmoble ou imos a facer algún tipo de licitación ou non temos nada previsto, simplemente informamos deso. Non, xa se fixo unha licitación en tempo e forma que se encargaron os servizos xurídicos do Concello. E nada máis, estamos agora, xa temos a proposta da Xunta de Galicia, do convenio, pouco máis. E o segundo era, disculpa... Bueno, entendo que se me escoita. A sustitución de responsable de contrato para a reforma integral da Escola de Cacheiras. Un segundo, sí. Mira, ese decreto responde a que o arquitecto municipal está de vacacións e dende o Estado fixeron unha visita o 20 de novembro, non sei se me vou acertar ca data, pero esta semana pasada, entón era preciso que houbera alguén dos servicios técnicos, entón fixose ese cambio, foi únicamente por eso. Sí. Sí, eu agora tampouco o asociaba, a verdade. Vale, bueno, seguinte punto, punto número 2. Dación de conta do informe de morosidade e PMP, terceiro trimestre de 2024. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Vale. Pasamos ao terceiro punto. Ditamen da proposta da Alcaldía de Orzamentos 2025. Bueno, pois como xa avanzamos, teremos un orzamento anual, como calquera administración que se precie, uns orzamentos concretamente de 18.528.286,87, unos orzamentos realistas, a igual que os do ano 2024, baseados nas necesidades principalmente da veciñanza, como administración seria, insista que somos, en un proxecto crible, eso sí, sin descuidar os principios de prudencia e estabilidade que sempre debemos dende as administracións públicas aplicar e promover. E despréndese do informe da intervención municipal que cumprimos con todos esos criterios que establece a propia lei. Este orzamento volve a ser histórico en asfaltados e reparacións tanto do viario como das infraestructuras públicas, a imaxe e semexanza do anterior, poñendo especial atención no arranxo de infraestructuras propias con máis de 2.600.000 euros consignados entre POS, POS+, e fondos propios. Este investimento é consecuencia directo do Estado no que estaba inmerso o Concello, e todos sabemos. No orzamento pasado tivemos que aprobar un REC, un recoñecimiento extrajudicial de crédito, que tiña 1.200 facturas que ni siquiera estaban recoñecidas e, bueno, foi consecuencia desos 6 meses compartidos co Executivo saínte. Bueno, eso lastrou en certa forma a nosa xestión. Neste exercicio, a pesares da lastración deste REC do que faltaba, no exercicio pasado, 2024, fixemos tanta xestión
que esperamos, en esta ocasión, no levar un REC. E se levamos un REC, un reconocimiento extrajudicial de crédito, que sea ínfimo. Porque, bueno, todos sabemos que, ao final, ese gasto, ese recoñecemento extrajudicial de crédito foi consecuencia de gastos sin previsión ni consignación económica alguna. Un orzamento que mantén os impostos en suba alguna, xa que o incremento do IBI é como consecuencia dunha revisión catastral allea que de oficio ao Concello, xa que non seguimos co mesmo porcentaxe, o que aplica o Concello de Teo, e a nosa intención é non incrementar os impostos de titularidade municipal, como, bueno, para aliviar, en certa forma, aos cidadáns, dentro e entendendo de que os impostos hai que pagarlos, porque de algún lado sae o diñeiro público. Bueno, falaba do que non vamos a tocar, pero hai unha salvedade, hai unha, pois, bueno, algo que sí que temos que tocar. Por qué? Porque o Goberno de España aprobou en 2022 a Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e suelos contaminados por unha economía circular que afecta a domicilios particulares e a locales. Esta lei obriga a todos os concellos de España, non só de Teo, sino a toda España, a implantar unha nueva tasa. A citada lei, insisto, é de obrigado cumprimento. Obriga a que o servicio de recollida, e o que dice, basicamente, de residuos debe ser financiado íntegramente por esta nueva tasa, a cal aplicarase a todos os propietarios. Polo tanto, nos dende aquí, dende o Concello de Teo, paralizaremos todo o que podamos esa suba, pero, bueno, é de obrigado cumprimento. De feito, tamén para o Goberno Central, porque esta lei ven de Europa. Aínda que todos estamos suxetos á lei estatal, intentaremos retener o máximo posible ese cobro dentro do marco xurídico, insisto, aos veciños. Bueno, todos tedes esta información, se a queredes corroborar, no Boletín Oficial do Estado de 9 de abril de 2022, e esa é a única salvedade con respecto aos impostos de Teo, xa que, bueno, non nos quedará outra. O resto, pois, bueno, como dicía, mantense como estaba. Doutra parte, co orzamento anterior, ata de agora, teremos arranxado a día de hoxe, despois dun ano e medio, o seguinte. Viarios, Viario Agoso Arribas, Aínso, Vilar de Calo, Núcleo Sisto, Cornide, Tribalde, Sosebes, Pasande, O Pazo, Aido, Remate, Humanización de Socastro, Cachóns, Nespereira, Cesar, Carretera Recesende Aínso, Carretera Guldriso Sisto, Vilar de Francos, unha parte, Ostilos, Texexe, Coira, Montouto, Lampai, Valcaide, Sebe, Chaves, ampliación no Parque dos Tilos, no Parque Infantil, creación do Parque Vilar de Calo. Bueno, creación es que foi anulado por o anterior executivo e os veciños o pedían, por lo tanto, o pusimos de novo. O mesmo pasou co Parque de Oza, que pasou o mismo. Alcantarillado Ferreiriño, que temos a primeira fase xa en marcha, como ben sabedes todos. Este alcantarillado consta de dúas fases. Esta sería a primeira. Bueno, logo tamén tenemos dotación de aparcadeiros que sin coste alguno para as arcas municipales, cambio integral cuberta pabellón municipal do Estilo, reforma da Casa Común de Santa María de Teo, reforma da Casa da Policía, restauración Cruceiro de Ameneiro, restauración do Peto de Ánimas tras unha vandalización. E, bueno, tamén temos, lóxicamente, outra prioridade, que é o cambio de luminarias a LED, que siguen aínda bastantes pendientes. Eso como rasgo xeral. Con respecto ao persoal de administración e como consecuencia de todos os traballos que acabo de dicir, este traballo que fixeron desde, bueno, lóxicamente os funcionarios do Concello, pois foi titánico. De feito, aínda quedan cousas por facer. Polo tanto, xa sabemos que o diñeiro público, polo menos dende que estamos nós, ten un tratamento especial, o que ten que ter por lei, e como lóxico e normal, eso conleva unha tramitación importante e que é difícil de abordar con os recursos humanos que tenemos. Polo tanto, apostamos polo incremento de medios. Polo tanto, incrementamos a dotación de efectivos da Policía, atendendo, como sempre, os criterios de seguridade cidadá, reforzamos tamén os servicios de urbanismo e contratación, así como Secretaría de Intervención e Informática. Tamén contemplamos, todos temos reciente o ataque informático,
E o servizo de informática, igual que o de contratación, se compoñen de unha persoa, cada uno deles. Tamén contemplamos a estabilización para cumprimento da lei estatal e aplícase o capítulo 1 de persoal o incremento salarial, se que chegan a aprobar nos orzamentos no Estado e que sería a suba oficial que temos que aplicar. Tamén consignamos diñeiro para os fondos tanto de persoal laboral e funcionario como de subrogados. No como antaño, que eu cheguei, tiven que contemplar no exercicio 2024 ese fondo que non estaba consignado. Racionalizamos o consumo de combustible de automóviles que rondaba os 90.000 euros e fomos quen de baixarlos a 49.000 euros, xa que o uso do vehículo do Concello queda ligado estrictamente ao desenrolo do posto de traballo. Outra medida de racionalización que aplicamos foi a eliminación das alugueres das furgonetas, a excepción do equipo de augas de Teo, por unha cuestión que é máis que entendible, é imprescindible. Limpeza, os servicios de limpeza e os servicios sociais e a policía utilizan os vehículos en propiedade do Concello. Fortalecemos tamén o gasto do SAF e da atención temperá, como non podería ser de outro xeito, son uns orzamentos sociais para os teenses e así o demostramos potenciando e incrementando as prazas en Agadea, é dicir, para os enfermos de Alzheimer. Neste derradeiro caso, dobramos as prazas existentes e agora mesmo nestes intres, ningún neno de Teo, é dicir, censado en Teo, queda fora dos servicios de conciliación, como, por exemplo, o Diverteo, que é moi importante. Apostamos e ampliamos polo benestar de todos os veciños, como, insisto, non podría ser de outro xeito, con formación para todos os grupos de todas as edades. Temos unha oferta amplia, como, por exemplo, os cursos de informática e de telefonía, por nomear alguno deles. Tamén dicir que este ano iniciaremos cursos de galego no Concello. Un orzamento que contempla as melloras de transporte con máis frecuencias do metropolitano e con un bus lanzadeira, o cal, unha vez realizado un estudio de uso, será susceptible de ampliación ou modificación, fomentando a aposta polo transporte público, o medio ambiente, pero de verdade. E un bus lanzadeira, insistir, que é un apoio ao metropolitano. O metropolitano non se ha minorado, todo o contrario. Un orzamento con un compromiso claro e firme coa cultura, o cuidado do patrimonio e o turismo, poñendo en marcha diversas campañas de promoción cunha gran programación que pone en valor a nosa riqueza e con arranxo e cuidado do patrimonio e posta en valor do mesmo. O comercio tamén está contemplado nestes orzamentos, tamén con diversas campañas para o reforzo do comercio local, en Teo, tal e como vimos facendo, por exemplo, con vídeos promocionais de restauración, de comercio de proximidade, campañas de Nadal e campañas de visibilización. É un orzamento que, a diferencia do anterior, non tendrá, ou creo que non tendrá, un REC, dende logo non vai a ser de preto de 900.000 euros como anterior, e iso que fomos quen de minorar esa cantidade, xa que, os recordo a todos que o truximos aquí a pleno, levamos a proposta de que o post complementario se destinara totalmente a gasto corrente, porque, teníamos partidas como educación con 0 euros, unha serie de cuestións que había que corrixir. Por lo tanto, esperemos que este ano non haxa REC e que, se o hai, sea ínfimo, bastante máis pequeno. Bastante no, moitísimo máis pequeno. Isto en liñas xerais, os orzamentos 2025, seguindo a liña trazada por este equipo de goberno de benestar para o cidadán e de priorización. PSCT, por favor. Sí, falando un pouco do orzamento do 2025, a ver, unha cousa que sorprende, no apartado engádese un apartado de acceso ao crédito para financiamento de investimentos por importe de 920.000 euros. É unha decisión que tomades ou que ides tomar, pero claro que de alguna forma hipoteca, porque é 1 millón de euros de crédito para facer uns investimentos rutinarios. Antes de que terxiverches as miñas palabras, non quero dicir que eses investimentos non se teñan que facer, é obvio que os asfaltados hai que facelos, pero tamén todos somos conscientes que o orzamento que ten o Concello de Teo para a superficie que ten o Concello de Teo, pois non daría para facer eso.
Eu creo que o Partido Popular vota moito por fora cando di que vai asfaltar todo e agora chegastes a gobernar e destes vos conta que non chegaba, que o orzamento vai moi xusto, que ata que cheguemos a 20.000 habitantes realmente estámoslo pasando mal a nivel orzamentario. Creo que isto é unha realidade que todos podemos compartir. E entón vos tomades esta decisión de pedir un crédito de 1 millón de euros para algo que tiña que ser sacado do noso orzamento. É dicir, que o ano que ven teremos que pagar este 1 millón de euros, pero que seguirá facendo falta asfaltado. Entón, teremos que pedir outro 1 millón de euros. Entón, ti vasme dicir que este ano conseguistes liquidar o crédito pendente, claro, pero que hai algo que aínda non se falou neste pleno. E son os 800.000 euros que se cobrou este ano de Aquagest, que non imos ter o ano que ven. Claro, entón, esa é unha decisión que tomades. Para min, vai un pouco en ese votar por fora de eu podo, home, ti podes, pedindo un millón de euros de crédito anual, claro, podería calquera, non? Quero dicir, con 1 millón de euros anual, claro que podes. Agora, que podes facer cos orzamentos que temos, os reais? Non pedir 1 millón de euros para un asfaltado, porque agora si ven unha subvención europea de 5 millóns de euros, onde nós tenemos que aportar, imaginemos como pasou no pasado, pois 800.000 euros, de onde se van sacar esos 800.000 euros? Xa non imos poder pedir ese crédito, teremos que renunciar a esa subvención. É a vosa xestión, non a comparto, eu creo que, repito, ven un pouco bueno, agora dixemos isto e agora vámoslo cumplir, sexa como sexa, e como sexa é con 1 millón de euros que non van a crédito a interese cero, ou a non ser que teñamos outro colega como dos aparcadoiros que nos lo deje sin custe para o Concello. Benega, por favor. Bueno, a min sí que me chama un pouco a atención. É certo que comparto cos compañeros de PCXT a preocupación por ter que vivir con gastos que vamos a necesitar. É certo que igual non en este volume, pero que se van a ser continuados no tempo e ao final, pois se vamos a estar endeudados continuamente, pois vai ser un problema para todos. Despois podemos falar de cifras de endeudamiento, como se fala, pero da igual, a deuda é a deuda e haberá que pagala, pagarán aos nosos fillos ou pagará quen queira, ou non terán servicios cando haxa outro goberno se o hai. Despois, indo xa un pouco ao que son cifras, sí que me chama un pouquiño a atención que, bueno, vostede di que son orzamentos realistas e eu non o discuto para nada, pero, bueno, os do ano pasado tamén eran realistas e se vamos a, por exemplo, o tema dos ingresos, o ano pasado xa lle advertín, multas por infracción de tráfico, 120.000 euros, cobráronse 120.000 euros, evidentemente non porque volvemos a baixar a 33.000, cando o ano anterior estaban en 15, bueno, pois tan realista non é. Despois, o imposto de bens inmobles de carácter especiais, que é 11.400. Eu entendo que esta subida estimamos en que nos ten que pagar o Estado por cruzar as autovías e todo isto do termo municipal, pero se non o estuveron pagando hasta ahora, non sei por que temos a confianza de que o van pagar pleno, xa se pagou plenamente. Pois entón, eso sí que é unha alegría. E despois, o imposto sobre as actividades económicas baixa unha burrada de 275.000 euros a 151. Que pasa? Marcharon, xa non hai actividades económicas, non temos esa previsión, non era real a anterior e esta así. Bueno, son cousas que sí que me chaman un pouquiño a atención. Máis cousas que me chamarían a atención, vamos ir xa ao tema dos gastos, mellor. En canto a gastos, teño que buscarlo, que son un montón de cousas. Sí que me chama a atención, por exemplo, que vostede acaba de decir, vou falar de memoria, a ver se non digo mala cifra, pero vai andar en torno a eso. Vostede falou que aposta polo transporte público. Nos vemos que o bus, a ampliación do bus metropolitano, co bus lanzadeira este que vostedes din, que vale, que está ben, que ojalá funcione e ojalá se amplíe. Pero sí que é certo que no teu bus, polo que eu ando ben investigando nas partidas de orzamentos, comparado con outros anos, que aparece como elementos de transporte, anda en torno a 50.000 euros. Pois non é unha aposta polo transporte público, seguir invertindo mismo nun teu bus que non funciona. Imagino que aí sí que haberá que darlle unha volta e apostar seriamente por eso, ou buscar un xeito de que sexa efectivo, máis que nada porque tamén vai relacionado ca baixada das emisións de carbono, non? E sobre todo porque a mobilidade interna do noso Concello, pois nos consideramos que é fundamental, porque temos xente maior que se ten que mover dun lado para outro, e iso non nos lo vai dar o bus lanzadeira, iso vai nos lo dar o transporte urbano que podamos ter ou non. Entón, sí que esperamos que estas cousas, pois, este ano, como xa tendes os orzamentos así, pero, bueno, pois, po ano siguiente, que sí que podades incidir un pouquiño máis en isto.
Tamén vexo que repetimos en deportes, por exemplo, que repetimos o do pabillón Ezequiel Mosquera. Pois a ver se este ano conseguimos cambiarlle a cuberta, porque xa vai en 2 orzamentos realistas, no anterior tan realista non se fixo, a ver se en este realista se fai. Despois, os traballos realizados por empresas externas, por exemplo, vemos que continúan aumentando. En algúns puntos específicos, pois entendemos que aumentou porque aumentou o coste da vida, pero en outros sí que consideramos que estades externalizando un montón de cartos, en torno a 4 millóns de euros, creo que calculei 3 e pico 4. Teño as cifras, pero se me paro a buscalos tardamos moitos. Andan aí. Despois, sí que me falta a casilla 60.900, nos tiñámola para outros investimentos e estaba a Cámara Agraria con 61.500 euros. Claro, esta casilla agora non está, e eu entendo que a Cámara xa se comprou, ou non, porque entón tampouco eran tan realistas e non se comprou. Despois sí que vemos que está o afirmado e estas cousas, que sí que nos gusta, que polo menos queda claro onde van certas cousas. Preocúpanos, pois tamén bastante, que seguimos aumentando cartos en publicidade e propaganda, realmente. E, pois, bueno, nos creemos que xa hai bastante publicidade e propaganda. Publicidade e propaganda do que fai o grupo de goberno, que nos parece ben que a xente este enterada deso, pero sí que é certo que non hai tanta publicidade e propaganda da oferta cultural do Concello, e iso digno los veciños. Esperemos que tamén se corrixa e que haxa máis propaganda nestas cousas. A ver que máis teño por aquí. En participación cidadá, pois nos vemos claramente que non se aposta. Realmente nunca se apostou excesivamente, pero desta vez pois tampouco se aposta moito, porque seguimos tendo un orzamento bastante cativo, son 20.000 euros, outros gastos diversos, de actividades de dinamización veciñal baixa de 5.000 a 2.000, despois hai as subvencións, que vale, que siguen 15.000, e o que sí que suben son as subvencións nominativas. Non somos máis partidarios de concorrencias competitivas en todo, pero bueno. O respecto das subvencións nominativas sí que me chamou a atención no apartado de deportes, porque, claro, aí temos os nombres das subvencións. Eu fixen a comparativa co ano pasado, e sí que me gustaría que se me explicara, que seguramente haxa unha razón, pero claro, eu non a sei, e sí que me gustaría que se me explicara por que ao Praíña se lle reduce a subvención, se hai algún motivo real ou se é un erro de orzamento. Más que nada porque, volvo a decir o mismo, son subvencións nominativas, que son acuerdos aos que se chegan cos clubes ou convenios e se lles paga así. Volvo a decir que eu son un fan das de concorrencia competitiva porque non pasarían estas cousas sin saber o porqué. E, bueno, pois, en principio, isto sería todas as miñas cuestións que xorden en torno aos orzamentos. PSOE, por favor. Bueno, boas tardes de novo. Bueno, en principio, son os vosos orzamentos, os seus orzamentos. Teñen vostedes maioría absoluta para elaboralos e leválos a cabo. Precisamente por esa mesma maioría non estaban obligados, pero sí nos gustaría que tiveran a deferencia de escoitar propostas do resto de grupos políticos, que seguramente podemos ter cousas interesantes por coñecemento do Concello que aportar, pero, bueno, volvo a decir, a súa maioría absoluta é a que é e os demás temos que admitilo así. Bueno, os presupostos son moi similares aos do ano pasado. Si nos chamaron a atención determinadas partidas como a disminución nas cantidades dedicadas a edificios e outras construccións en asistencia social e primaria, así como o mobiliario dentro desta mesma partida. O igual que dixo o compañeiro do BNG, nos chamou precisamente a atención, bueno, nos ven chamando todo este ano os gastos que dedica a esas accións realizadas por empresas externas, aumentaron considerablemente. Tamén nos parece insuficiente a cuantía destinada á rehabilitación do dispensario de Puente Vea, o que nos fai pensar que, non sei, insuficiente a cuantía destinada, que aparece aí reflejada, non anotei a cuantía, para a rehabilitación do dispensario, o cal nos fai pensar que o mellor non se vai a volver a destinar, si nos gustaría que non lo aclarárades, a mesma función que tiña anteriormente, algo que xa se debateu aquí, sin explicación moi clara. Tamén disminúe considerablemente, e nos chamou a atención, a partida destinada á Administración Xeral de Infraestructuras, que baixa de 1.900.000 a 738.000.
Polo demais, bueno, subidas e baixadas similares aos anteriores, non temos moito que decir, porque realmente é o voso goberno e nós o que si faremos, como vimos facendo, é apoiar en todas aquelas propuestas que estimemos que son beneficiosas para a veciñanza. Quero aproveitar tamén que estamos e seguiremos seguramente facendo moitas obras para salientar a aportación importante da Diputación da Coruña de máis de 1 millón de euros todos os anos para que a maioría das obras se fagan con atención a este orzamento. E unha cousa que me chama a atención respecto ao cambio e a reducción de gasto en gasóleo polos vehículos municipais que decía dese demais, casi esta partida ao mellor compensa un pouco co aumento de dietas que estades cobrando os concelleiros por, entendo que por transporte voso, dietas que estades cobrando casi todos os meses en estes conceptos. Non se veñen as dacións de conta dietas de kilómetros e demais de varios concelleiros, incluso da alcaldesa, entón ao mellor compensamos unha partida ca outra. E, bueno, polo demais, nada máis que decir. Bueno, por comenzar, Maite, mira, nós non cobramos dietas, o que ves ti son kilometrajes, que é un concepto moi distinto. Eu, cando vou á Diputación, con meu coche, a reunirme con Valentín, por exemplo, o presidente, lóxicamente, paso o kilometraxe, como todo o mundo, como se facía antes, pero es que eso é normal. Por lo tanto, eso non vai a compensar absolutamente nada. Eso por un lado. Despois dicirche que, bueno, que tampouco che confundas. A Diputación non nos dá nada. Ese diñeiro lle corresponde a Teo. A Diputación reparte. Non dá nada. Eso tamén. Pontevea, me dis que é insuficiente. Bueno, eu teño unha memoria valorada do proxecto. Consignamos o que me poña a memoria valorada, o que me presentou a empresa. Por lo tanto, non hai ni un céntimo máis ni menos. Si logo, por lo que sea, se necesita algo máis, pois xa se buscará, pero en principio está consignado o que pon a memoria valorada do proxecto, que é como se soen facer as cousas. Empresas, que me dicías de empresas, ti? Non sei, andate aquí. Bueno, pois é que aquí non se ha rescindido absolutamente a nadie o contrato, seguimos coas municipalizaciones que se fixeron, aínda que, bueno, que lóxicamente é un coste, ti precisamente que coñeces o Concello o sabes perfectamente, porque, bueno, non é o mismo cando externalizas que, por exemplo, bueno, o falamos moitas veces aquí, incluso co contrato do lixo, que vos tamén estabades en contra de que se municipalizase, como é normal, porque non é o mismo que ti o teñas con unha empresa que se te poñen 10 traballadores de baixa e a empresa ten que arreglarse e mandarte a xente e xeneras tamén empleo, pero de outra forma, sin que o paguen os teenses. O pagan, pero de outra forma. O colixo, que cando tienes un camión, non é o mismo que se che estropee unha furgoneta que un camión que vale máis de 1,5 millón de euros, claro. Se o tes externalizado, pois se fai cargo a empresa. Eso por aí. Despois, bueno, cando cheguei isto para o BNG, había aquí unha deuda viva de 3.400.000 euros e 1.200 facturas sin recoñecer. Bueno, non creo que estemos para dar datos, as cousas como son. A xestión, indudablemente, é moi boa, e non o digo eu, o din os datos, e o que é medible non é opinable. Por lo tanto, subvencións de deporte, eu non sei en que dis que se baixa o Praíña. Eu creo que é un erro. No, pero eso ten que obedecer a un erro, porque non se ha tocado nada. O que teño son os datos que vos enviades. Se é un erro, pois será un erro, pero os datos son os que son. Praíña, adestramentos escola de fútbol, 5.000 euros, tiñan 7.000. Bueno, pois está ben sabelo, pero vale, pois nos correxiremos. orzamentos en oficial é o que pon. De todos modos, entendo que se o correxides, os orzamentos xa non dan, vades ter que tocar algo máis. Non te preocupes, que sempre se consigna máis en outras cuestións. Bueno, despois, con respecto de onde veñen os ingresos. A ver, cando facemos un
supuesto, nos basamos nos datos que nos mandan as administracións. Ti me falas da estimación que fixemos coas multas. Ese dato viña da Diputación da Coruña, porque nós temos esa competencia delegada neles. É dicir, nos mandan un dato e nós o consignamos no seguinte, ese era un dato, o podes comprobar. De feito, recordo que che dixen no pleno que se querías alguna cuestión al respecto, porque me falaches das multas, que podías falar coa tesorera cando quixeiras. Porque esos datos es que ni siquiera os dan eles, os dá a Diputación da Coruña. Efectivamente, o BICEX, que o podes ler en calquer medio, 2024, xa o pagaron, que era o lóxico e era o xusto. E iso que aínda, bueno, hemos reclamado o de anos anteriores. Pero, bueno, eso xa está pagado. O Ezequiel Mosquera. Ahora que dixeches os anos anteriores, e iso, que posibilidade hai de ingresalo e hasta cantos anos atrás? Pois en eso estamos, precisamente. É lo que estamos, pero por lo menos queremos pedir, nos, canto máis podamos ir para atrás, mellor. Pero estamos en elo, indudablemente. Calquera céntimo que lle corresponda a Teo, este equipo de goberno o va a pelexar, como non podería ser de outro xeito. O Ezequiel Mosquera, mira, o diñeiro queda consignado, non é que se volva a repetir, ni se volva a consignar, é que temos unha persona en contratación. Acabo de leer unha lista de todo o que se fixo. Todo o que se fixo, todas esas carreteras, todas esas subvencións, todo eso leva unha tramitación, porque é diñeiro público. E unha tramitación seria e que ten os seus tempos, como todos sabemos. E unha persona, a mí me parece un milagro o que se ven facendo. Polo tanto, o Ezequiel Mosquera era de un post e se pasa, esperemos que en febrero podase sacar. Pero é o mesmo, non é que se consigne a maiores. Bueno, externalización, bueno, xa lle contestei a vosa compañeira do PSOE, a Maite, a nosa compañeira, e, bueno, dis que non comunicamos todos os meses, vai a xenda cultural na revista a máis leída de todo o Teo Vivo. Por lo tanto, temos tamén publicitado en redes e publicitado na páxina web. A verdade é que non entendo. Cámara Agraria. Como, perdón? E mandas os coles os papeliños, ainda mañá máis. Bueno, xa está escoitando a concelleira, que tamén mandan os papeles aos coles. Cámara Agraria, pois mira, eso estou intentando chegar a un acordo coa Xunta de Galicia, teño o diñeiro consignado, non é que non este ni previsto, ni non previsto. Además, é unha consignación de un remanente que incorporamos e truxemos a pleno. Por lo tanto, a Cámara estou intentando que se podo conseguir para Teo que nos la deixen gratuitamente a cambio de que nos a rehabilitemos e a fagamos oficiña de turismo, pois eu penso que é unha victoria para todos nós e un aforro, porque ese diñeiro que íbamos a pagar o podemos empregar en arranxarlo. Por lo tanto, considero que, bueno, sería unha boa xestión. A subida que ti dis da prensa, 2.000 euros hemos subido concretamente. E hemos subido porque, a ver, as publicacións, todo o que levamos, hai que, pois, por exemplo, hai un cambio no bus lanzadera, hai unha nova tal, pois hai que publicarlo agora no Teo Vivo, hai que facer unha serie de cosas. Vamos co polígono industrial, hai que facer nos diarios oficiales e nos periódicos, porque así o marca a lei de máis tirada, unos anuncios. Entón, claro, isto é un presupuesto en base aos datos que recibimos. Non temos a culpa, e de feito estamos moi contentos, e quero felicitar a todos os veciños de que cometan menos infraccións de tráfico, pero esos datos non lo pasa a Diputación. Temos ali delegada a competencia. Despois, 920.000 euros en un préstamo. Sí, consignados. Pero se ti recordas, o ano pasado fixemos o mesmo. Por que fixemos o mesmo? Porque temos un remanente que en marzo, cando veña a liquidación, podemos utilizar e non temos que endeudar. Se te acordas, o ano pasado consignei tamén 1 millón de euros que despois o incluí, o incorporei ese remanente ao truxen ao pleno e o incorporei. Para que? Para non endeudar. Indudablemente non vou a sacar como vos 3 millóns de euros que estou pagando eu vostos préstamos para cousas que, bueno, que non sei,
Como, por exemplo, o cambio das luminarias, que me pregunto onde están as luminarias, as farolas de ferro. Eso, por exemplo, por decir alguna cuestión. Eso chamase xestión, pero eu hasta marzo non podo facerme con esa liquidación. Clarexarte, porque tú decías que sabías bastante de orzamento, estou vendo que para nada, que o de Acoagés non se pode utilizar hasta este ano. Non contou o ano pasado. Conta para o seguinte exercicio os 800.000 euros. Por lo tanto, eso chamase xestión. Dende logo, sí, orzamento, un executivo que nos acaba un orzamento anual como é o lóxico e normal e o prudente, e además un orzamento que, non me vou a retrotraer para o ano pasado, eu cando cheguei aquí había un orzamento de 2022, prorrogado, por el amor de Dios, alguna cuestión máis, PSCT? No, solamente que, sigo pensando que entón eses 800.000 euros son os que van a suplir os 980 ou 30 de ese crédito, non? Quero decir que, ao final, eses sí que se poden usar para crédito, os 800.000 euros. Non. Eso por unha parte. E por outra parte, non é a primeira vez que traemos a pleno isto, e tamén non sei por que saen no tema dos orzamentos, porque, é unha cuestión casi de economía diaria, pero, claro, jactarse de que non se gasta tanto en gasoil, porque agora se usa o coche particular, é como cando eu lle poño aos meus alumnos un exercicio de matemáticas. Quanto gasta un coche de Ramallosa a Lampai? Gasta o mesmo, sexa coche particular, que sexa un coche do Concello. O gasoil estámoslo pagando. Unha cousa é que antes, ao ser un coche do Concello, había unhas contas en determinadas gasolineras e agora se lle pagan as persoas particulares que veñen todos os meses na dación de contas. É que eso vémolos todos os meses, eses pagos. Entón, querernos vender que hai un aforro de non sei canto dixeches aí, 30.000 euros, pois non é real. Benegá, por favor. Eu un par de cousiñas solo. Agradezco as contestacións de cousas que sí que me generaban dudas, algunhas quedaron claras, outras, non concordo con elas, pero a explicación vosa son os vosos orzamentos. Volvendo outra vez aos mismos, chamame a atención que non paramos de deixar de invertir en fomento do emprego, porque sí que é certo que dos anteriores xa se me contara que había case 800.000 por unha subvención, o anterior anos baixamos a 3,27 e este ano quedan en 2,10, o sea, non hai un fomento de emprego real. Tamén é certa que eu sei que os datos de emprego en Teo, pois, por suerte, non son tan alarmantes como moitos outros sitios, pero, non é un fomento de emprego real. De feito, casi todos son salarios de empleados. Despois sí que me fai gracia, e isto sí que o teño que decir, non é estrictamente os orzamentos, pero lle dixo a compañeira do PSDG que a Diputación reparte o que lle ten que repartir ao Concello, o que lle toca, e estamos totalmente de acordo, sí, pero se nos acordamos como funcionaba esa Diputación antes de chegar o BNG e o PSDG, se repartía a dedo, como funcionan outras. Entonces, pois tamén está ben que recoñeza un pouco que o reparto xusto que estamos facendo gobernando a Diputación pois é moito máis eficiente e os concellos están moito máis contentos que como funcionaba a dedo. E iso outras diputacións siguen funcionando a dedo e se ven os desequilibrios que hai. O plan único é das mellores cousas que se fixeron na Diputación nos últimos anos e teño que dicilo como é. E gracias a eso Teo pode facer obras, moitas obras. Entón sexamos tamén pois mínimamente agradecidos. PSOE, por favor. Sí, concordo totalmente con esta última parte que dixo Elías, non a vou a repetir porque todos estamos moi contentos e satisfeitos co que aporta a Diputación. Sí que non me quedou claro ou non escoitei a resposta da diferencia na partida de Administración Xeral de Infraestructuras, que eu detectei unha baixada de 1.954.000 a 738.000. Me parece importante a diferencia, non sei a que se debe. Teo fai moitas obras e moitísimas son con fondos propios. Vos mismos aprobachedes ese remanente, esa incorporación de remanente. Polo tanto, insisto, ese diñeiro é o que lle corresponde á Diputación. Aquí estou segura que non me daba ni un duro máis do que me corresponde. Eso, segurísimo.
O que dis das obras, bueno, a ver, as obras que xa se fan, se supone que nun tempo non se teñen que repetir. E logo hai outro tipo de cuestións as que vamos a abogar, como subvencións e demais. Por lo tanto, bueno, consignamos como consideramos. Dende logo, para nós, estes orzamentos están, como os outros, baseados na xestión, digan o que digan, aí están os números, o veciño, o benestar e, por suposto, tamén o transporte. Eso é indudable. De feito, nunca houve tantas conexións, se remodelaron e se modificaron todo o que son o transporte metropolitano. Por exemplo, queixábanse moito en Lampai que non tiñan a 7 da mañá autobús, agora o teñen, 7, 7 e 10. Estou falando de cabeza. Por lo tanto, en Coira 3/4 do mesmo, teño cartas de veciños dando as gracias. Tamén o bus Lanzadeira, que é unha aposta, e xa digo, ahora temos que observar como se comporta e que nos arrojan os datos para ver se poñemos máis frecuencias. Tamén dicir que o que non vamos a solapar é co bus Lanzadeira o transporte metropolitano, porque habíamos solicitado 3 máis e se solapaba co metropolitano. Por lo tanto, hombre, gastar o diñeiro, pero con sentido. Eso está clarísimo. Nunca hubo máis conexión e esperemos que vaya mellorando, porque todavía precisa máis. Con respecto ao fomento do emprego, indudablemente, temos aquí incluso persoal que se encarga de eso, directamente no propio Concello, e non só eso, sino que, ademais, o que non vamos a facer é un obradoiro que a Teo que o fixo con varios concellos, pero que Teo lle saiu por 500.000 euros. Eu, cando fagan o resto de concellos outro obradoiro, adheriremos, porque claro, non o vai facer sempre Teo, co coste que supón. Bueno, basicamente eso, para nós, bueno, dis que non se aforra en... Sí, claro que é un aforro, primeiro porque controlamos a xente, e non vou a dar ningún nombre, indudablemente, pero que había xente que se iba a casa co seu vehículo, eso xa está correxido, eso para empezar. Para continuar, indudablemente, eu non sei, é lóxico e normal, xa se paga, se aboa xenerosamente os kilometraxes para cubrir as ITVs, non as ITVs, pero, bueno, tens que compensar un pouco que non só é o gasto do gasóleo, entendes? Entonces, claro que é un ahorro, porque, indudablemente, non estamos pagando as ITVs, non estamos pagando as rodas, non estamos para eso, xa pagamos unha cuantía que se fixa polo BOE. Isto é unha práctica normal. O que non é normal é para cada persoa tener un vehículo. Eso é o que non é normal e non é eficiente, porque estas arcas non nos soportan. Esa é a diferencia. Pero, bueno, insisto, son unos orzamentos, e, bueno, e así os refrendan os de 2024. Aí están os números. Aquí va a ser todo, non íbamos a chegar, non íbamos a facer nada. Se están facendo obras máis que nunca. En un ano e medio que levamos, se están facendo obras, se está facendo xestión. Se está aforrando no que se ten que aforrar, non en outras cousas. Pola miña parte nada máis, procedemos a votación. Votos a favor? 9 votos a favor, por lo tanto queda aprobado. Votos en contra? Abstencións? 7 abstencións. Vale. Pasamos ao seguinte punto. O punto número 4 temos que votar a inclusión, porque... Sí, a teñen que ter todos, pero sí. Bueno, vamos, se vos parece, a ratificar a inclusión do punto na orde do día, proposición da Alcaldía de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de construcións, instalacións e obras do ICIO. Procedemos a votación. Votos a favor para a incorporación? 16 votos a favor, por lo tanto queda aprobada. E agora, bueno, vos explico un pouco e se non, se me lío, o di a secretaria. A ver,
O BNG presentou por rexistro unha emenda, vale? A este punto. Por lo tanto, o primeiro vai a ser debatir a emenda, o segundo vai a ser debatir a proposición en sí, e o terceiro vai a ser votar por separado unha ou a outra xa coa emenda, vale? Por lo tanto, se queres que comeza o BNG. Bueno, non vou ler todo porque son un montón de páxinas, vamos ir ao miúdo. Nos presentamos unha emenda de engádega, é algo moi sinxelo, simplemente xa o fixemos nun pleno con algo similar. E, bueno, sí que consideramos que para poder usar as bonificacións e pagar menos impostos, pois que tamén hai que aportar algo. Entón, nos consideramos que nunha das partes, bueno, paso a lelo porque así nos situamos todos mellor. No artigo 9, que é na páxina 5, en bonificacións.1, apartado D, non vou ler todo o apartado D, tendelo escrito, ao final de todo, nas bonificacións, pon a porcentaxe de bonificación será a seguinte: creación de unha 10 postos de traballo, 50%, de 11 a 20, 75, de 20 a 95, de máis de 20, 95, e as contratacións deben ser indefinidas. Aí nos o que propoñemos é engadir que deben ser indefinidas a xornada completa. E o segundo punto é exactamente incluir o mismo pero no anexo, que sería o artigo 9.1, apartado D, na páxina 28, e o texto exactamente igual, pois sería exactamente o mismo. As contratacións deberían ser indefinidas a xornada completa. E esa é a nosa proposta de emenda. PSCT. Se ven o artigo 9 tamén é unha cuestión que o punto... Sí, o artigo 9, as bonificacións, é unha cuestión que eu quero comentar con respecto a ICIO. Non era exactamente o tema da xornada completa, por tanto, nos ímonos a abster. PSOE. Nos concordamos tanto ca proposta xeral como ca achega que fixo o BNG, por tanto, nos imos a votar. Nos concordamos co que neste caso presenta o BNG. Sí, é certo que dixeches que noutra modificación tamén apuntabades eso, por lo tanto, non hai ningún problema e vamos a apoiar. Segundo turno xa aquí tampouco ten... Bueno, pois agora vou a defender eu a modificación do ICIO, da ordenanza. Bueno, modifícase esta ordenanza ante a necesidade de adecuar o ICIO á construción de vivenda pública. Como sabedes, é público e notorio que temos comprometido por parte da Xunta de Galicia a petición deste Executivo local a construción de vivenda pública, porque, bueno, consideramos que é beneficioso para todos e así, cuanta máis xente poda acceder á vivenda, mellor para todos. Eso, indudablemente. O compromiso tamén é unha bonificación do 95%, unha lei, é un compromiso sine qua non, como permite a lei para promover a vivenda pública no Concello de Teo. Lóxicamente, consideramos que isto é unha moi boa noticia, unha moi boa nova e unha medida moi necesaria e moi esperada, xa que, como insisto, isto permite que a xente poda acceder, máis xente poda acceder á vivenda. Doutra parte, a proposta do Departamento de Urbanismo do Concello de Teo e buscando un sistema máis equitativo, queremos levar ao cambio a base imponible do imposto, calculando a mesma polos módulos establecidos ou orzamento presentado, como digo, a proposta polo citado departamento para a liquidación e autoliquidación da vivenda, porque, bueno, estaban observando, eles, mellor dito, unas cuestións que non eran moi realistas. Ditos módulos están baseados nos precios de mercado de construcción, o cal permite o cálculo da base impoñible de un modo homoxéneo, para que todas elas, é dicir, todas vayan por el mismo medio de estimación. PSCT, por favor. Sí, esta primeira parte da vivenda pública está perfecto. Entendo, además, que o documento é puramente técnico e entendo os motivos polos cales os técnicos chegan ata aquí. Agora, en este punto de bonificacións, a min, e además teño a sensación de que, non sei, isto xa falamos algunha vez, pero este tema das bonificacións, xusto en este momento, ademais, é perigoso porque nos estamos
por creación de máis de 20 postos de traballo, 95%. Unha empresa que o mellor non é unha pequena empresa, sino que en realidad pode ser Altri, entendes? Entón, podese dar a casuística, puidera ser, non se vai instalar aquí Altri, pero, quero dicir, é un exemplo que está agora moi de actualidade e que además tamén estamos vendo que se pode levar algunha subvención pública e demais, e claro, e hai un clamor en contra disto. Puidera pasar con estas bonificacións que temos aquí, que os postos de traballo non sexan de persoas de Teo, tamén puidera pasar, que sexan de persoas de fora. Entón, non creo que o criterio de postos de traballo leve per se a bonificación. A ver, hai que mirar a empresa que é. Ora, ven unha multinacional aquí que gaña millóns de euros e nós imos lle bonificar, que vai a hipotecar o medio ambiente, que vai a contaminar o Ulla, e nós imos bonificar o 95%. Eu creo que aí hai que ser... É dicir, unha bonificación do 95% é moita pasta para unha empresa que pode ser multinacional, non? Entón, pois haberá que ver os casos. Así, tal e como está escrito, non podemos descartalo. Por tanto, nós non imos apoialo. BNG, por favor. Bueno, nos entendemos que é un documento técnico e entendo que debería, bueno, que todo isto se renderán contas no pleno. Entón, supoño que non hai, que, bueno, que tampouco é moi fácil regular que empresas poden entrar e cales non. Eu, se a compañeira se lle ocurra a forma de regulala, que conte co apoio do BNG, que presentamos outra emenda cando queiramos e se fala, e supoño que o grupo de goberno pois tamén lle interesará que se poda limitar de alguna forma que veñan empresas perniciosas. Eu non sei como redactalo, se a alguén se lle ocurre estamos totalmente encantados de incluílo. PSOE, por favor. Sí, bueno, a nos parece unha proposta interesante e beneficiosa esta bonificación para estas actividades tal como propoñedes e todo o que consideramos que sea beneficioso para o noso Concello como é a creación de vivenda, si supón esta bonificación que se anime a xente tanto a construir como a vir para aquí, nos parece fantástico, imos a apoiar e, por suposto, se hai algún tipo de modificación ou casuística particular, tendo en conta que poda ser perjudicial, obviamente sería opinable e discutible, non o dudo. Pois, bueno, lóxicamente o Grupo Popular está de acordo co Grupo do BNG e co Grupo do PSOE. Se houvese alguna cuestión, alguna casuística perxudicial ou demais, non te preocupes que oxalá sea ese o problema que teñamos. Pero aquí ten que vir, lóxicamente, sí ou sí, para que Teo creza, empresas. Eso é o que, bueno, é o desexable. De todas formas, recordarte que esta ordenanza era vosa e que eu o único que estou facendo é modificando esas dos cuestións polo que acabamos de explicar. Por lo tanto, si tiñades outra idea, non entendo por que non o plasmáchedes, pero bueno, en cualquier caso, bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Perdón, bueno. Vamos a proceder, disculpade, a votar a inclusión da emenda e despois votaremos, bueno, dependendo do que se haga. Primeiro vamos a votar isto. Inclusión da emenda. Votos a favor? 14 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Por lo tanto, queda incorporada, queda aprobada e queda incorporada a modificación da ordenanza. E agora procedemos a votar co texto emendado, incorporado a esta modificación. Votos a favor? 14 votos a favor. Votos en contra? Abstencións. 2 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 5. Dictamen da moción do Grupo Municipal do BNG relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Por favor, BNG. Bueno, traemos esta moción, vou a ir coa exposición de motivos, non me vou a alongar demasiado, porque, bueno, todos sabemos xa os datos que se publicaron, non? Cada un os pode interpretar como queira, evidentemente. Bueno, os datos recentes feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre o coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta.
Neste período, prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, que isto é un caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas. Ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. Temos exemplos todos os días. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada no país, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% dos nenas e nenas de entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo aínda que queiran, porque non o dominan. Estos son datos da Xunta. Este é o resultado práctico das políticas que estamos a falar. E así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias ao Goberno da Xunta de Galicia para que mude esta actitude co idioma. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro, se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. Como dixo Castelao, se aínda somos galegos e galegas, é por obra e graza do idioma. Por todo o exposto, o noso grupo somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor, e no seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola población en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. Segundo, o Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e a adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, Estatuto de Autonomía, artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, a Lei de Normalización Lingüística do 83 e o Plano Xeral de Normalización de Lingua Galega de 2004. Terceiro, o Pleno do Concello acorda adherirse á Plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos dos dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma do noso non goza aínda de presenza desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desta plataforma. E cuarto e último, trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a Plataforma Queremos Galego. PSCT, por favor. Sí, imos a apoiar a proposta, non é a primeira vez que traemos tamén, cando falábamos do Xabarín ou da Canle 2 da TVG. Bueno, agora acaba de sair recentemente unha nova enquisa de uso de galego nas familias, que nos dedicamos tamén á docencia, vivimos o día a día nas aulas, vamos, o PP de Galiza está clarísimo, vamos, non hai manifesto, pero que é moi máis que claro que virán chorando, hacemos todo o que podemos, pero non damos para máis, la gente non lo quiere hablar e que le vamos a hacer? É dicir, estamos nesta política. Non hai unha vontade decidida nin firme de crear realmente unha comunidade galegofalante, porque agora xa sería, ademais, recuperar galegofalantes, mas estou plenamente esperanzada e confío no activismo social para conseguilo. Vou apoiar a proposta, pero co convencemento de que a Xunta de Galiza non vai mover un dedo para cambiar esta situación, porque foi quen a provocou. A manifestación do presidente, aquela famosa marcha de Galicia bilingüe, pesa e pesará sempre sobre ele, sobre todo todos os que estamos no activismo pola lingua dende hai moitos anos. Non nos esquecemos diso. María, por favor, Partido Popular. Ai, no, perdón, PSOE. Só unha cousiña. Obviamente, os socialistas somos firmes defensores do idioma galego e conscientes de que está a pasar un momento delicado. Por este motivo, imos promover e apoiar, por supuesto, dende todos os ámbitos, calquer tipo de proposta en beneficio da nosa lingua. Todas aquelas iniciativas, como por exemplo o Estado BNG, que apoiaremos, que apoien e que reafirmen e contribúan á mellora do uso do galego e a recuperar o galego de antano, nada máis. María, por favor, del PP. Boas tardes a todos e todas. Nós tamén defenderemos o galego e traballaremos para promover o seu uso
Así é que intentamos falalo e o defendemos falando. Non estamos de acordo con que se diga que é discriminatorio, porque é verdad que os tempos non son os que foron e creo que non se discrimina a ninguén por falar galego cando así o desexa. Lamento efectivamente, como di a compañeira de PXCT, que quizás dende as familias tampouco se ou se di que ou se deixa alén de onde poden ou non existe esa vontade, igual tamén dende somos as propias persoas as que temos que traballar para poder empregar ese idioma e ter esa conciencia, pero tampouco a mellor dende a obriga. Por outro lado, sí que ao punto 2, onde pon que o Concello revisará a súa actuación en materia lingüística, non entendía moi ben a que se pode referir, o cal consultei tamén co técnico, co normalizador do Concello, e tampouco chega a entender a que se pode referir cando precisamente no Concello de Teo hai unha ordenanza específica para o uso do galego. Entón, como Concello, creemos que non a estamos saltando e intentaremos traballar a prol de cumprir a ordenanza municipal. Igual que dentro do Departamento de Lingua intentaremos mellorar ano tras ano o que poida ser a oferta e o que poida ser a implicación da cidadanía teense para que poidan empregar o galego no seu día a día, e iso traballaremoslo. Pero non entendemos ese punto 2. Entón, en canto ao cuarto, precisamente, o BNG ten representación parlamentaria, entón creo que poden levar esta moción no Parlamento e non temos que transmitirlle precisamente dende Teo. Entón, bueno, son cousas nas que, pois, nese aspecto non vamos a cadrar. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, o posicionamento sobre a lingua da Concelleira de Cultura de Teo é falámolo, pero non o promovemos. Non queremos que sexa unha briga, pero tampouco queremos concienciar a xente de que o fale. Interesante. Eso sí, non entendemos ben de que vai isto, pero en promoción da lingua hai 15.000 euros. En situación de emerxencia da lingua. Pois vostede estará orgullosa con estes datos. Nos, non. E que o podemos presentar directamente na Xunta? Sí, igual que vostedes a moción da Guardia Civil o pleno anterior. Pero nosa política facemos tamén desde os concellos, porque a xente tamén vive aquí e aquí tamén se fala galego e teño compañeiros que van aos institutos e cada vez se fala menos e os chavales entran na escola e salen falando castelán. Bueno, pois isto son políticas e isto é concienciación e está moi ben a súa actitude, meto a cabeza baixo da terra e dentro de 100 anos, pois, bueno, un galego será alguén en período de extinción porque non usará o idioma. Está ben que o intenten usar e con respecto a que non se dan ben de conta de discriminacións ou de que se cumple a normativa, sí, na maioría dos casos se cumple, pero eu non hai moito recibín informes da Policía Local de Teo en castelán, e a alcaldesa o que me dixo é, yo non le voy a obligar a nadie en que idioma lo tiene que hacer, no, pero a lei di que mo ten que dar en galego. Entón, evidentemente, se está incumplindo ou non se está incumplindo. Bueno, vamos a ser serios, vamos a protexer o que é noso, igual que protexemos o patrimonio arqueolóxico, que como son pedras, e vemos que son pedras, e as poñemos en valor, pois claro que sí, está moi ben, decir, vamos todos a ver petroglifos, pero o idioma, como non hai unha pedra que o visibilice, da igual, no? Que morra. Bueno, pois a min estas cousas preocupanme e creo que debería de ser máis conscientes e apostar máis polo noso, porque é unha riqueza, é un valor e é patrimonio. PXCT, por favor. Insisto, a miña confianza en que o goberno galego revirta a situación de galegofalantes é absolutamente nula, porque, volvo a repetir, foron os que levaron aos galegofalantes a esta situación, por tanto, confío totalmente na cidadanía activa, que, vamos, aí non teño dúbida, o galego non morre, non. Pero, independentemente, bueno, non quero dicir que, non sei, de forma folclórica vamos a aprobar esta, o sea, vamos votar a favor desta proposta do BNG. María, pero, bueno, antes por alusións, sí, efectivamente. PSOE, bueno, hoy... Perdón. Nada, vale. Por alusións, efectivamente, recibiste unos informes de un funcionario público que ten dereito a escribir en unha cousa ou na outra, porque, bueno, a liberdade é importante en todo, non só no que queremos. De todas formas, eu convideite a que yo pideras en galego, ti mismo, ou sino que o denunciaras, claro, como ti quixeras. María, por favor.
por seguir un pouco nesa liña, pero entonces, en tal caso, fálame precisamente da ordenanza municipal, non me veñas con outras leis cando non nombrades en nada da moción a ordenanza municipal. Por outro lado, non dixen exactamente iso, por outro, non son a de cultura, son a de educación. As miñas palabras non foron esas, eu uso galego, eu uso sempre como primeiro idioma, salvo que alguén non me entenda, que por educación, pois intento cambiálo para que me entendan. Pero sí que eu escribo, falo, escoito, creo que temos acceso a bastantes plataformas que si queremos podemos acceder a elas. Decía de que o tentamos porque precisamente levo pois un tempo na política de Teo e estando na oposición había compañeiros que precisamente non sendo galegofalantes si intentaban comunicarse cando estábamos nesta vía en galego e había burlas da oposición por como falaban galego. Entón, bueno, é cuestionable tamén, se queremos promovelo e logo facemos burla de que un galego falante o intente e non sexa pois, todo o mellor normativo que é, pois... Xa, bueno, pero compañeiros, sí. No, estou falando de hai 4 anos, tampouco hai tanto. Eso non soluciona a situación do galego no país? Sin duda. Pero tamén falamos, se escoitastes a alcaldesa cando falou nos presupostos, creo que se falou de que vai haber cursos de galego. Segundo, non hai 15.000 euros na promoción da lingua, que hai 22. Entón, sí, dende a miña parte, traballarei por fomentar e promover o galego. De feito, estamos apoiando todos os programas que hai, dende a Pego, a Enreguéifate, a Youtubeiras, os clubes de debate, facendo os obradoiros nos distintos colexios e apoiándos para que vayan aos programas. O cal se puido ver precisamente no clube de debate como ano pasado 2 dos equipos de cacheiras se presentaron, foron as formacións, fixeron equipo e chegaron ata a final. Este ano non hai 2, hai 3. E serán acompañados por esta concelleira en todo o que necesiten. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos a favor. Bueno, 7 votos a favor, votos en contra, 9 votos en contra, por lo tanto queda rexeitada. Ai, Dios mío, Rogelio. Pasamos ao seguinte punto. Ditamen da moción do Grupo Municipal do PP para solicitar a mellora do servicio de correos no Concello de Teo. Portavoz do Partido Popular. Bueno, vamos a ver. Recibeuse no Concello pois, bueno, información tanto por parte dos traballadores de correos como por parte de veciños e veciñas bueno, pois dun déficit importante na prestación do servizo por parte da empresa de correos. Entonces, bueno, nos decidimos presentar esta moción bueno, para reclamar a mellora deste servizo de correos en Teo. En canto a exposición de motivos, pois, bueno, decir que a igualdade no acceso ás comunicacións é un dereito recollido en numerosos textos legais, incluída a Constitución Española, especificamente na Lei 43/2010 de 30 de decembro do Servicio Postal Universal dos Dereitos dos Usuarios e do Mercado Postal. En España hai diferencias significativas na xeografía, demografía e no espallamento da poboación, por isto é que dentro desta realidade sexa Galicia a comunidade autónoma que conta con maior número de repartidores e repartidoras no mundo rural, contando a nosa comunidade con prácticamente a metade de todas as rutas de reparto rural. Asemado, o persoal de correos presta funcións de fedatarios de documentos públicos como notificadores e notificadoras. Este feito levou a Correos a crear unha quenda de reparto de tarde en todas as vilas e cidades a partir de 2015. En 2022, Correos modificou as súas rutas de transporte interno para potenciar o reparto na quenda de tarde por medio do sistema Red 24, que suma unha maior entrega de paquetería e notificacións en horarios de tarde. Segundo nos traslada o persoal a veciños e veciñas de Teo, Correos ten unha dotación de persoal e servicio insuficiente, xa que únicamente se conta con 2 persoas con contrato parcial de 15 a 19 horas para cubrir a totalidade do Concello, o cal, dado o tamaño
e o volume de traballo resulta absolutamente insuficiente. A chamada Oficina de Atención ao Cliente de Teo non abre polas tardes. Ante estas deficiencias, queremos trasladar ao Pleno do Concello de Teo os seguintes acordos. Solicitar a Correos dotar ao Concello de Teo de suficientes recursos humanos e accesibilidade de horarios que poidan prestar un servizo público de calidade á cidadanía, e dar, o acordo número 2, dar traslado destes acordos á xefatura da Dirección Provincial de Correos e Telégrafos da provincia de Coruña e a Delegación do Goberno en Galicia. PSCT, por favor. Nos imos apoiar, parece lógica a proposta, pero así a todo, cousas veredes, non? Porque aquel razonamento que nos acaba de facer a alcaldesa, claro, externalizan os servicios porque se te pone de baja 2, e claro, a empresa privada pois se os cubre, pero aquí estamos pedindo á empresa pública, como é de seu, como deberá ser tamén para os nosos traballadores públicos, non externalizar os servizos de reparto e que o asuma Correos, que me parece lógico. Eu defendo esta proposta, pero no mesmo pleno houbo e acaba de haber unha gran contradición. Benegá, por favor. Bueno, eu non me vou estender demasiado porque creo que non queda moi decoroso, no? Pero bueno, sí que coñezo perfectamente este problema, vamos a votar a favor, pero sí que me gustaría incidir nunha cousa, que o problema que está pasando na quenda de tarde de Correos é precarización. E nós trouxemos unha moción, non hai moito, sobre a precariedade laboral que tumbastes. Está moi ben que o temos en directo, son veciños, e evidentemente, bueno, somos, que me incluyo, e evidentemente a todos nos interesa mellorar o servicio, pero precariedade laboral é esta e é contra que intentábamos loitar ca outra moción. Así que, bueno, sí que é certo que a veces entramos en contradiccións. A precariedade laboral, en este caso, falamos dun tema concreto, como é en Correos, a maiores no noso Concello, a maiores do problema ca oficina en quenda de tarde, pero precariedade laboral estou seguro de que sufren moitísimos veciños e veciñas do noso Concello e tamén deberíamos mollarnos por eles. Dito o cal, votaremos a favor, evidentemente. PSOE, por favor. Bueno, nós, como non trouxemos ninguna moción en un sentido, ninguna en outro, vamos a resumir dicindo que se trata dunha petición xusta, á vista está, que penso que debemos apoiar todos. É necesaria unha mellora das condicións laborais dos traballadores de Correos, por suposto, de outros moitos traballadores tamén. E entendemos que, como vimos falando, xa desde hai tempo, queremos un concello que medre, un concello que teña máis veciñanza, máis vivendas, máis empresas, e para isto temos que ofertar servicios. Por tanto, a mellora do servicio de Correos é un deles, imos apoiar, por suposto. Bueno, pues, hombre, por alusións, indudablemente. Cada caso, igual que falábamos antes das empresas, cada casuística hai que estudiarla, lóxicamente. Correos, indudablemente, o factor de recursos humanos é importantísimo, igual que no Concello, pero non é o mesmo o presuposto do Concello de Teo, como algúns deberían saber e que parecen que esqueceron, que, a lo mellor, o de Correos, indudablemente. Polo tanto, por moito que eu quixera meter aquí a 700.000 funcionarios, o asunto é, os vou a poder pagar mentras arranxo todo que non se arranxou en 16 anos? A resposta é que non. Vamos a reforzar os servizos que necesitan de reforzo, os que estén sobredimensionados se quedarán como están, e eso das contradicións, primeiro, decirche, querida María, que tes pouca experiencia na vida, polo que vexo, porque en contradicións incurrimos todos, pero concretamente isto non era unha contradición, isto era unha cuestión matemática e de xestión. Rogelio, por favor. Queres decir algo? Sí, nada, no, eu simplemente quero decir que, bueno, non vamos a entrar nesta moción, non entramos no fondo da cuestión do estatus de Correos ni nada, simplemente da situación concreta no noso Concello, pois, con respecto da empresa pública de Correos e do funcionamento do servizo. Simplemente o que lle pedimos é a xefatura da Dirección Provincial de Correos e Telégrafos, pois que incremente os recursos humanos e técnicos aquí no noso Concello. E nada máis. PSCT? Nada máis, xa dixen antes que íamos a apoiar. Benegá? PSOE? Bueno, procedemos a votación. Votos a favor? 16 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, o punto número 7, mocións. Alguén ten alguna moción de urxencia?
Vale, pasamos ao seguinte punto, e último, número 8. Rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí, teño unha dúbida de algo que a min personalmente me indignou, pero afortunadamente non foi unha única. O tema de que hai unha semana, penso que foi o xoves pasado, pero tampouco non son moi consciente de cando sucedeu, porque isto publicouse, ou eu enterome porque me chega un WhatsApp con un enlace a un sitio onde vía do Concello que houbo un reparto, non? Como se chama? Unha food truck destas que repartía peixe no interior, porque xa recibira anteriormente alguén que me dixera que iba a estar na esplanada. Pero eu eso non o vin, por tanto non o podo confirmar se se publicara eso, só me chegou nun WhatsApp. Pero finalmente foi no interior do Instituto de Cacheiras, coa visita tamén da alcaldesa e tamén do conselleiro do Mar. Entón, a min isto non me parece unha actividade académica, máis porque eu traballo en educación, sabédelo, nós cando hoxe por estar no pleno perdí unha actuación de teatro do grupo de teatro que temos no meu instituto, eu teño que pedir unha autorización aos rapaces, ás familias, para participar no teatro, para que lle saquen fotos cando van ao teatro, aínda que o teatro sexa no centro, porque ven xente de fora. Por tanto, saltamos todos os protocolos que a Consellería de Educación ten para os docentes, saltámolo porque somos, non sei, personajes VIP, entendo eu que vos considerades. Entón, primeiro, non é unha actividade docente, nin é decente que se empregue a persoas que están obrigadas a ir sin que as familias saibamos para que vos saquedes a foto. Se vos queredes promocionar o peixe está perfecto, tedes o control da alimentación de mitad da poboación infantil galega a través dos comedores escolares, metedelle peixe galego. Metedelle peixe galego nas residencias de ancianos de titularidade pública. Metedelle peixe galego en toda a rede de abastecemento a través dos servicios sociais, das persoas que son beneficiarias da axuda para a comida. Pero deixade as crianzas en paz. Facedes, e personalmente ti, Lucía, faz como alcaldesa un uso perverso dos espazos públicos que non son teus nin son do PP. As competencias municipais no Instituto, digo cheu cales son, 0. Porque nos centros de ensino, nos CEIP, hai mantemento. No Instituto non, é 0. A competencia municipal nos institutos é 0. E eso, como dis ti, son hechos. Como dis ti. Esos son 0 competencias municipais. Por tanto, non podedes empregar eses espazos que incomodan as familias, que incomodan o profesorado. E por moito que ti teñas ganas de quitarte a foto rodeada de moita xente, non o podes facer. Porque isto foi así. Se ti querías promocionar o peixe, pois haberte ido día antes que estivera noutras zonas. Pero non podes usar as crianzas para iso. Tens que deixar de facelo. Non podes. E a ti non che parece que eso mo ten que decir o centro e non ti, que non eres ninguén tampouco? Espérate que estou no uso da palabra. Punto número 1. Utilización perversa. Chica, non sabes o que dis. Aí estábamos promocionando que temos que sacar peito, sí ou sí, o peixe de Galicia e a dieta e a inclusión na dieta. Viste alguna cara de algún rapaz? Ninguna, ni una. Vos, cando ides ao centro, firmades un consentimento. Igualmente, si me convidan a ir ao instituto, por moito que a ti te fastidie, ti non saías no teu equipo, do que formabas parte, porque non ibades a ningún sitio. É imposible. É imposible que saies a ninguna parte e lugar. É que é imposible. Por lo tanto, non terxiverses, porque gústate moito terxiversar, pero pensa o ladrón que son todos da súa condición. E aí o que estamos fomentando é unha iniciativa, ademais, que foi recepcionada en todos os centros maravillosamente. Esa food truck por la tarde tamén estuvo en Cacheiras, que tamén, lóxicamente, hubo unha publicación, porque nós, como temos a obriga, o que pasa é que hai que entender a función, claro. Hai que entendela, porque se non a entendes é cando pensas esos pensamentos que tes totalmente, absurdos, indudablemente. Se ti pensas que eu indo ali es que é absurdo o que estás dicindo, non ten sentido absolutamente ninguno. Eu entendo a rabieta, entendo perfectamente, pero se a ti que te ten que decir se podes ir ou non podes ir é o centro. Non hai máis volta de folla.
E o centro non dixo absolutamente nada. Es máis, a directiva estaba encantada da aceptación que tiña cos nenos o peixe. Non teño nada máis que decir. Eu non son ninguén igual que a ti, quero dicir, eu son concelleira e ti eres alcaldesa, quero dicir que eu non son ninguén é un descalificativo que eu creo que non procede. Eu estou representando aquí a unha parte da poboación teense. Volves a malinterpretar. Non eres ninguén para decirme se podo ir ao centro ou non. E o acabo de decir así. E vuelta la burra al trigo a cambiar as palabras. Non poñas eso na miña boca porque non foi no que dixe. Dice que ti non eres ninguén para decirme se podo ir ao instituto ou non. Ben, entón, bueno, quero dicir que non é unha idea miña. Quero dicir, Lucía, a min avísanme desto e despois hai varias persoas que se comunican comigo do meu eido, do meu ámbito laboral, tamén familias, que estamos incómodas. Eu aquí tamén falo como familia, obviamente, sabedes que teño persoa no instituto, unha familia no instituto, pero o que denunciamos é o uso que faz, non é a única vez que se fai, cando a túa competencia municipal no IES de Cacheiras é cero. E entras no centro aí a promocionar algo que quero decir que o promociones na rúa, pero non en persoas que están obrigadas a estar nese centro. Promociona na rúa que as persoas libremente decidan acercarse a food truck e sacar unha foto contigo, pero non un espacio confinado onde están obrigados a estar. Eso pareceme perverso. Perversa é a túa mirada, eso está clarísimo. Eso está clarísimo que está sacando todo de perverso. Me gustaría saber canta xente falou contigo. A ver como unha vez que che preguntei me dixiste recibí un correo. O sea, bueno, en fin, xa non vou a preguntar porque os nenos podían achegarse ou non. E é un centro, como o coñeces perfectamente, bastante grande. Achegáronse os rapaces que quixeron. E acostúmbrate. Mentras a directiva quera que vaya, esta alcaldesa vai a estar aí. Acostúmbrate. Ben, entón, por rematar e clarexar, a alcaldesa acude ao IES de Cacheiras o xoves ou mércores pasado como fora, convidada pola directiva do centro, non? Porque eu sí que vou a pedir explicacións á directiva do centro a este respecto. Convidada pola Consellería do Mar. A Consellería do Mar, non dirección do centro. Non podo ir, entón? No, pero, perdón, é que ti acabas de decir que te convidou a dirección do centro. Pero a directiva sabía perfectamente que eu iba a existir. Pero non te convidou, é distinto. Non dixeron nada. Claro, pero non te convidou, é que ti estabas dicindo que vas seguir indo mentre te sigan convidando. Mira, vouche contar un pouco como funciona o sistema porque vexo que tampouco. Non me interesa como funciona o sistema. Non te interesa, non, só te interesa, bueno, xa sabemos. Que me interesa? Pois sabes ti perfectamente. O que? Nada, politizar todo, está clarísimo. Obviamente que vou a politizar, que eu estou en política por algo. Gracias por recoñecerlo. Eu non me avergoño de estar en política. É normal que por eso... Non tergiverses o politizades todo, absolutamente todo. E non estaban promocionando calquera cousa, estaban promocionando o peixe de Galicia. Ponllo no colexio da Ramallosa para comer ese día. Más promoción que esa, gastas cartos en peixe galego, etc. Por favor, se gastan por favor, dietas. Estabas comentando como foi ese procedimento. Sí, entón, pois respondido. Alguna cuestión máis? Sí, como foi ese procedimento? Convidoute a Consellería do Mar? Lle mandas un escrito á dirección do centro e que che conteste. Vale. Como eu non son ninguén? No, que non son ninguén, dixéchesme ti a min. Non eres ninguén para decirme se podo ir ao centro ou non. Es que xa solo faltaría. Alguna cuestión máis? Nada máis. Si te enfada tanto, Lucía, algo aí hai que te engancha. Non estou enfadada para nada, querida. Creo que non me has visto enfadada. Outro día a ti sí que me preocupaches, que te vi bastante fuera de punto. Benega, por favor. Vale, vou ocuparme eu dos rogos. Ben, boa tarde. E nada, comentar tres cousas breves para ver se se poden ter en conta de cara a un futuro. Vale. Dúas delas son en Recesende, que nos solicitan a continuación da beira rúa, dese tramo que está sen continuar, máis ou menos dende Soneira ata Vilanova. E tamén en Recesende, pois o asfalto da pista que vai dende Casal do Miro a Requián, máis ou menos á altura da casa do número 30, porque está moi deteriorado. E isto nesta zona, vale, de cara a un futuro para mellorar. Logo, por outro lado, tamén recibimos queixas de veciños e veciñas de diferentes aldeas que din que teñen problema co repetidor de televisión de Rarís e é para ver
claro, é que non sabemos. É para ver se vos podedes poñer en contacto con quen corresponda para poder botarlle un ollo, porque sí que nos fixamos que son xente de diferentes aldeas. Fixamos que se era dunha mesma podía ser relacionado con iso, pero ao ser de diferentes, pois, claro, moita xente, algunha non, pero moita ve a televisión e fallalle. Vale. E iso é todo pola miña parte, grazas. Elvenen, alguna cuestión máis? No. PSOE? Vamos a ver, teño varias cousas, bastantes hoxe, non sei por qué. Vamos a ver, primeiro, me falta, teño que recoñecer que a Concelleira de Educación me enviou unha relación de obras pedida con insistencia, pero me chegou, recordello por correo electrónico, e me chegou, por tanto podemos facer un visto das... Por rexistro non chegara nada, non había nada. Envío chegou a petición que a teño. Eso, a de Educación me chegou, pero non me chegou a de Asuntos Sociais, que me dixo que me iba a enviar e non me enviou. Non lle iso a gracia. Vale, digo por se che fixo gracia, algo que eu non pillei. O de Servicios Sociales se refere a estas escolas. Mandei un correo electrónico, se quero xo demostro, Maite con I de punto. Vale, pero se contes. Bueno, eu enviei-no, se cada enviei un correo equivocado, pero enviei-no. Vale. Esa por un lado. Respecto á nova liña de autobuses, a Lanzadeira, que xa falei con Lucía anteriormente, nos parece unha proposta moi acertada e seguramente teña bo resultado. Non obstante, sí que estamos recibindo queixas que tamén vos poderon chegar a vos tamén, queixas ou suxestións. Non todo se ten por que entender como queixas, vale? A xente demanda, eu entendo que decides que se fixo un estudio, non sabemos quen fixo o estudio, ou se se vai a facer agora sobre a marcha do uso da nova liña. Si nos solicitan, entendo que a vos tamén, que se inicie en Puente Vea, porque a xente de Puente Vea se sinte un pouco desplazada. E tamén sobre o tema dos horarios da liña, a isto creo que contestastes anteriormente porque se solapaba con outras liñas de outras tal. Pero bueno, hai bastante distancia entre o primeiro uso da mañá das 6:45 e despois esa xente creo que tarda bastante en poder retornar en esa mesma ruta. Entendo que vai a ser tema de estudio, pero quero recordarlo porque é unha queixa que nos chegou por bastantes vías. Outra cousa, pola zona do cruceiro de Ameneiro, esta semana, vamos, un montón de xente, polo tema da suciedade en vivendas que non están habitadas e no interior da aldea, vale? Vivendas que están ruinosas, que teñen un montón de silvas e que incluso hai ratas e demais que están entrando nas casas dos veciños. Por tanto, entendo que o Concello o que ten que requerir a eses propietarios que fan a limpeza das súas fincas. E nesa mesma zona, no último temporal, este forte que tivemos a semana pasada, o cruceiro volve a estar en peligro, porque as polas da árbore creceron e siguen golpeando insistentemente. Isto me parou un veciño outro día dicíndome, mira como está. E na mesma zona, o cableado. A mesma precariedade en limpeza das fincas rústicas, a maioría delas, está provocando que as cedras e outras plantas se estén enganchando nos cables e están tirando por eles para baixo, co cal en calquer momento podemos ter algún problemita por aí. Outra máis, esta que a Concelleira de Educación me volveron a pedir, me comentaron, María, que xo solicitaron a ti no último Consello Escolar e a AMPA, pola súa parte tamén, non sei se presentaron un escrito, me dixeron que iban a facer, polo tema das pingueiras no patio coberto do Colexio de Calo. É dicir, un patio pequeniño, moitos alumnos, e cando chove non o poden empregar porque se mollan. Así como está, as pingueiras foron aumentando, sigue habendo cada vez máis porque non se arreglaron. Entonces solicitan urxentemente ese arreglo, ademais de que se arregle por parte do Concello, si pode ser, a aula que anteriormente se chamaba Aula da AMPA, onde tiñan reunión as AMPAs, e que parece ser que o director do centro ahora mismo está enviando aos nenos de conciliación, entendín eu, a esas aulas. Esas aulas, a humedade, é dicir, non hai un pedazo de parede que non teña humedade.
entonces consideramos que non son as condicións máis aceitadas para que estean os rapaces. E non teñen baño, por tanto, cando chove, se son rapaces pequenos, teñen que desplazarse ata o cole. Por tanto, a María, que ser consciente, porque cho solicitaron eles, dende a AMPA, me dixeron baño ou cambio de local para a conciliación no cole de Calo, a parte do arranxo das pingueiras. A última que teño. Me chamaron os veciños da zona do Sisto, porque teñen un problema coa execución da sentencia que xa é firme contra o Hotel Congreso polo tema do manantial, que parece ser que solapou o Hotel Congreso, fixo uso indebido ou apropiación indebida dun manantial que era veciñal. Parece ser que dende o Concello se lle solicitaba que teñen que pedir un permiso para poder escarbar na procura dese manantial. Me gustaría que nos contestarades ao respecto, en que consiste ese permiso e por que se está demorando tanto a execución desta sentencia. Perdona, repite, un permiso para? Para poder escarbar na procura do manantial. A mí me pareceu sorprendente que ante unha sentencia que xa che está indicando que o Concello lle se exija, é dicir, os veciños tal cual están entendendo como un pouco demora por parte do Concello, que está un pouco interferindo, non? Bueno, pero supuestamente e presuntamente, vamos a decirlo así, é o que me chega, non descoñecía que esta sentencia xa estuvera tan definitiva, vale? Entón, me gustaría saber se sabedes algo ao respecto deste tema. Mira, descoñezo que en contacto contigo e, bueno, oye, lícito e normal, pero, bueno, me estoy quedando un pouco a cuadros, porque estuvieron coa alcaldesa e coa secretaria, que é responsable xurídica do Concello, se lle dixo que en canto houbera unha sentencia, lóxicamente en firme, se iba a actuar. Cando iniciamos os trámites, sino que me corrixa Virxinia, incluso con un decreto e demais, nos encontramos con que estaba xudicializado donde en el Constitucional. Entón, isto sabe a asociación perfectamente. Entendo que será unha persoa particular que non se enterou ben do tema, porque mentras está xudicializado, nos non vamos a executar nada. E non entendo quen lles pideu o descoñezo, igual foi no urbanismo por algún motivo, si yo pideron, por algo será. Pero bueno, que non entendan que non vamos a executar, lóxicamente, cando hai unha sentencia en firme a ninguén se lle ocurre escurrir el bulto. Non entendo por que pensan eso, pero bueno. Agora mesmo está no tribunal e que eu saiba, insisto, non pideron permiso aquí para excavar, descoñezo se o pideron no xuzgado. Aquí tería que falar con urbanismo, pero primeira nova. Non sei, en cualquier caso, imos a comprobar con urbanismo, pero... Ahora, o que sí que che digo, bueno, Margarita pode falar. Hola, Maite. Mira, pois informaronche mal. Esa excavación da que falas, bueno, en primer lugar, o Concello non vai dar un permiso para excavar nunha propiedade privada. Iso xa empezando por aí. Está o SPA encima do manantial e aí houve unha orden de onde foi Aguas de Galicia, onde foi un xuez, onde casi ten que ir a Guardia Civil tamén, para que deixaran entrar a mirar onde estaba o pozo. E deso hai meses e meses e meses, e localizouse, e houve unha sentencia, e agora o seguinte paso é o que vos comenta a alcaldesa. Aí foi unha mala información que che deron. E digo xo como veciña. Implicado. Sí, pero eles teñen que ter coñecemento, por eso te digo, por se esta vecina, polo que sea, non pudo ir a alguna reunión ou algo e descoñece este tema. Pero, es máis, nos, adiantándonos un pouco ao tema, incluso lle requerimos recentemente que lóxicamente non nos van a facer caso se non queren, porque indudablemente se está no Constitucional eles teñen un dereito e van a collerse a él, pero nos lle mandamos un requerimento esta mesma semana que executaran a sentencia. Evidentemente nos o facemos tamén por curarnos en salud, pero
Os tempos son os tempos, e logo, co que comentabas de Silva, requerimientos e demais, aquí a funcionaria que leva medio ambiente está todo o día mandando requerimentos, comprobaremos, estou segura de que están enviados, pero ti sabes perfectamente que non podemos, ni siquiera no cruceiro de Meneiro podemos arranxarlo, pero non podemos mandarlle requerimientos á señora, si quere cortar, o señor, que non, si quere cortar as polas, pero non podemos facelo nós. E non pode cortar o Concello e pasarlle os custes aos propietarios? Non é tan fácil, eso sería eterno. A ti, aí tes a secretaria que lle podes preguntar cando queiras. E xa nos caía o cruceiro. Non, eso por suposto. De feito, tuvimos que facer unha acción nese cruceiro porque as polas, efectivamente, lle fixeron moitísimo mal. E tuvimos que, como consecuencia, unha reparación, pero... Dende logo que vamos outra vez a insistir. Alguna cuestión máis? Sí. Sí, esta mañá chegou por rexistro a petición da AMPA de Calo con esas cousas. En canto do patio, a ver, bueno, para a semana xa quedará con Ángel en ir a ver varias cousas, así que supoño que miraremos isto e a ver o que podemos facer, eso en canto o que son as goteiras. A aula de reforzo había no edificio que hai na parte de arriba, había como dúas aulas, unha que está como almacén, que tiña unha parte que usaba a AMPA, aí, e logo hai outra aula. En esa outra aula é onde están facendo a clase de reforzo que se fai dentro do Concello. Pero xa dentro que volverei a mirala polo tema das humidades e todo iso. Porque sí que estaba pendente volver a darlle outra man de pintura, eso xa tiña eu falado tamén ca Brigada de Obras, pero xa se reparou o ano pasado para que os nenos puderan ir aí porque a dirección do centro alegou que non tiña espazo para poder facer ese reforzo dentro do que son os edificios principais. Entón, antes, ele estaba tendo os nenos no corredor e para poder sacalos de aí o que fixemos foi adaptar precisamente eso. Así que se pintou, limpárase, cambiáronse os cristales, cambiáronse luminarias, puxéronse os enchufes novos e puxémosles estufas que Ángel deixaba conectadas antes para que pudera estar quente cando chegasen os rapaces. Pero, de todas formas, eso, o escrito chegou hoxe a mañá, para a semana, como xa iba a ir co conserxe a ver máis cousas, pois tamén volverei a revisar isto para ver, pois eso, o estado e o que se pode facer. Perdón, Maite, que non che contestei ao do bus lanzadeira. A ver, efectivamente, como dixe, temos que ver como se comporta, os datos que arroja, pero volvo a insistir, o bus lanzadera é un apoio de conectividade ao metropolitano e durante toda a mañá ten aí Teresa, creo, o cuadro, hai transporte de ida e de venida a Teo. Isto non quere dicir, lóxicamente, que se vaya a ampliar, se é necesario, tamén nos chegou o asunto de Pontevea, vamos a ver como se comporta aquí e hasta onde podemos chegar. Indudablemente, a intención deste Executivo é conectar ao máximo, pero claro, sempre que responda aos usuarios. O que non podemos facer é meter unha megalínea cando xa temos outra solapando. Non, hai unos horarios ordenados aos que se poden ver e consultar e ordenar. Vale, e o de Pontevea, sí, xa nos chamou unha señora tamén, co mesmo. Vamos a ver o que podemos facer, pero antes temos que esperar un tempo prudencial, 2-3 meses, a ver que datos arroja este bus lanzadeira. Nada máis. Bueno, damos por rematado o pleno. Moitas boas noites e moitas gracias.